xa non estés aquí, nos anaiciña do ceo, teu agarimo nos encha da delicia de vivir. Nos vimos, moileros, para estar contigo. Nos vimos, moileros, para te querer máis. Xa non estés aquí, nos anaiciña do ceo, teu agarimo nos encha da delicia de vivir. Señor, dirixe e acompaña os nosos pasos, faite o noso compañeiro inseparable ao longo do camiño. Que a Virxe, Santa María da Franqueira, nos dispensa a súa maternal protección na defensa dos perigos e baixo o seu manto nos sintamos sempre protegidos e acollidos no camiño da vida. Que a Virxe da Luz nos acompañe ao longo deste camiño para achegarnos a Xesús. Por Cristo o noso Señor. Amén. Virxe da Luz, roga por nós. Poñémonos en camiño para disfrutar deste día. Baixamos. 1, 2, 3, baixamos. La mesa. Vai. Ven que vai ben, veña, xa está. Aí está. Aí empezan as cruces. 2, 3, abajo. 3, baixamos. Bienvenidas. Hola. Son moitos anos, vamos. Venga, vamos. No, eu tiña os pasos medidos. Bueno, xa melloramos en estilismo, Aí vai o asunto. Cando estamos a frontera, uns profesionales. 2, 3. 1, 2, 3, baixamos. 1, 2, 3. Bienvenidos. Leirado. Gracias. A ver, empezamos. 1, 2, 3, baixamos. 1, 2, 3, baixamos. 1, 2, 3, baixamos. Melloraste moito. Sí, señor. Aí vamos.
aquí. Que es todo que me traen aquí, no sos Sampaio querido, se morro longe de ti. ¿Vas a acabar comprimida? No, ahora parar aquí más partidos para que vayan para el sur. No, vaya.
cando queirade facer relevo buscai non somos iguales. Claro. Hai, sempre hai, moi aproximado. Non descompensa. Se non levan o peso dous. E a pardesa vai con jada na andilla. Tranquila. Porque senón venía de la toda. Ay, Luisito. Vamos. Vamos, ven, vamos. Paren que están lá parados. Están parados, sí. Está. Somos mayores, todos temos unha pequena representación aí este ano. Desde xeito temos prohibida a chegada das imágenes para a celebración desta romería. Volvemos reunirnos ao pé do altar para compartir, celebrar e agradecer o don da fe. María de Nazaret volve a collernos nos seus agarimosos e ternos brazos de nai cunha aperta chea de agarimo. Que está cerca de Jerusalén, distante o camiño que se pode facer en sábado. Logo que chegaron, subiron ao cuarto de arriba, onde residían Pedro, Xoán, Santiago, Andrés. Como membros da comunidade de Santo Adrián de Meder, presentámoslle ao Señor as ofrendas coas que queremos manifestar e agradecer a tenrura e o agarimo que Deus foi poñendo en cada unha e cada un de nós, e que hoxe agradecidos queremos coa sincereza destas ofrendas expresar desde colaboración participativa de toda a nosa parroquia. Somos a parroquia de Santo Adrián de Meder, que se siente agradecida por ter sido invitada a pronunciar a ofrenda nesta Eucaristía ante a imaxe da Nosa Señora da Franqueira. Que fermosa madrugada na que nos puxemos en camiño, acompañadas e acompañados da imaxe da Nosa Señora a Virxe da Luz. O 15 de outubro, o lume trouxo tristura e desolación ás nosas parroquias. A Asociación Parroquial Santo Adrián presenta este botizo con auga para que nunca esquezamos o importante que é aproveitar gastando a de xeito responsable e sostible. A comunidade de Montes en Mancomún presenta estas árbores porque son fundamentais para o noso vivir cotidiano. Os lumes queimaron moitas delas, pero non van poder con nós. O noso compromiso ten que ser repoboar e traballar para que a esperanza das nosas vidas volva a mostrarse no verde das nosas árbores. Coa tella que agora traemos ao altar, queremos mostrar a dureza do seu traballo, un traballo artesano e laborioso, nunha parroquia como a nosa, onde a labor no campo, a cerámica e a emigración foron medios cos que sacar adiante fillos e fillas.
Ao redor do altar, na nosa parroquia, xuntámonos para compartir ser comunidade que reza nas delicias e tristuras da vida. Traemos ao altar o mantel que simboliza e expresa que construímos parroquia en comunión. Pide que as nosas mesas non sexan cocos pechados, senón mesas de verdadeira acollida e comunión. No, yo creo que es foto. Sabéis que el año pasado es foto, pero... Hola, Gloria. Buenos días. Si quieren llegar a se pueden. 10 millones y También a la franquera ahí. Aquí hay carne. Este no ve, Festa rachada, como debe esa actitud. Vos quedamos bastante poucos. Sí, eu tamén moi bo, moi bo. Ahora empezan a poñernos morrones. Tamén te faz malo, moi bo. Para que vou dicir que son bons, non? É bo chaval. Hoxe portouse ben. Para iso son días especiales. É bo veciño. Son días especiales tamén para portarse. É bo veciño. Pois a verdade. Pero mira que tranquilo cada un. Tens que meterla máis así. No, pero oye, estaba muy difícil. Dale aí en la cuna.
este ano de preparar a ofrenda. Por camiños que se afastan me perdí. Por camiños que se afastan me perdí. O seu volvo mai a relembrar, cantas cousas eu che vin contar, que o rezar che podo comprender, que unha nai non se cansa de esperar, que unha nai non se cansa de esperar, aunque o fillo se afastará do fogar. Unha nai sempre espera a súa volta, que o regalo máis fermoso que os seus fillos dá o Señor é súa nai como milagre de amor, é súa nai como milagre de amor. O se volvo nai a relembrar, cantas cousas eu che vin contar, e o rezar che podo comprender, que unha nai non se cansa de esperar, que unha nai non se cansa de esperar. O Señor sexa convosco. E contigo tamén. E bendigamos Deus Todopoderoso, que Pai, e Filho e Espírito Santo. Amén. Pois que teñades por regreso a casa, que a Virxe da Franqueira, que celebramos hoxe, como nai da Igrexa, nos acompañe e protexa as nosas parroquias e as nosas familias. Graciñas a todos, hasta ahora que ben se Deus quere. Graciñas a parroquia de Meder por a ofrenda que presentaron a Virxe en nome de todos os peregrinos e as parroquias que os estivemos aquí. Por regreso, podedes ir en paz. Quédame San Mateo. Gracias.